vouche ensinar como se din en galego os 4 estilos de natación. Vamos! 1. O estilo braza. Este non ten ninguna dificultade. Agora vou nadar a braza, pero a braza con acento no A. 2. Estilo libre ou crawl. Escrito así, crawl. Agora ides ver como nado a crawl. 3. Estilo costas, e non espalda. Aí tes que poñerte boca arriba e nadar de costas. E se nadas ben, podes ser un campión estilo costas. A persoa especializada en nadar de costas é un costista ou un nadador de costas. E finalmente o estilo volvoreta. Agora ides ver como nado volvoreta, a ver se non afogo. O que nada volvoreta é volvoretista ou nadador de volvoreta. Recorda, nunha piscina podes nadar a brazas, nadar a crawl, nadar de costas ou nadar volvoreta. Dígocho eu.